No SAR e na TVG2 viuse esta mañá un auténtico partidazo. O Blues Monbús volveu tutear o actual campeón, o Barcelona. Desta volta gañou o Barça, pero o cadro catalán tivo que agardar a prórroga para derrotar os de Moncho Fernández. No Blues Monbús queixanse da actuación do colexiado principal. É un vello coñecido do cadro santiagués. 5 veces se repetiu esta situación. O árbitro principal, Antonio Conde, rectificou, deixairou a decisión dun dos seus compañeiros. Último minuto de partido. Robbie Hamel anota a canastra que pon por diante a Blues Monbús, 69-67, a falta de 17 segundos para o remate dos 40 minutos. O SAR enloqueceu. Os aficionados soñaban cunha vitoria nun partido cunha arbitraxe horrorosa. Un árbitro principal, Antonio Conde, que prexudicara ao Obradoiro no partido ante o Juventud en Badalona. O Barcelona dispuxo dun ataque para gañar ou empatar. O sistema acaba cun balón atómico. Na súa defensa, Livon Kendall. Un dos árbitros, Sacristán, sinala a falta de Kendall sobre Tomic e anula, con xesto enérxico, a posterior canastra do pívot do Barça. Os blaugranas presionan e aparece unha vez máis Antonio Conde para rectificar a decisión do seu compañeiro. Dá por válida a canastra e tiro adicional para Tomic, que falla. O encontro foi a unha prórroga que acabou con vitoria do Barcelona e cabreo do Blues Monbús. Sempre teñes un protagonista que en un momento dado, cando vas a Badalona, hai unha xugada desgraciada porque se equivoca un árbitro que é humano, e hoxe parece que se repite a historia e ademais un deles é un mismo, non? Entonces aí xa queima, esa é a impotencia, non? Dentro do partido houve outro partido, o de Salas-Meirri. O Barça non lle gustou. Para mostra a estación na que Yaguai racha a súa camiseta. Os árbitros preguntaron se chovía. Yaguai dixo que sí e foi a taparse o banco. Salah buscou outra noiva de baile e atopou a Tomic. O noviazgo non durou moito. Os árbitros, primeiro un e logo outro. Salah, se vó, pórtate ben, que é o Barcelona. Acabou o idilio con Tomic e volveu Yaguai. E volveu o baile. Agarrado, como nos vellos tempos. A Inglis non lle gustou. Entendeu que Salah abusaba do seu irmán maior. E decidiu tomar cartas no asunto. Os árbitros tamén. Inglis insultou todo o que quixo e máis. A trifulca seguiu o camiño dos vestiarios no descanso e no final do encontro. Dentro tiveron que intervir as forzas da orde. Mis jugadores son ejemplares, jamás hacen floppies, jamás se tiran al suelo, no tienen nunca una mala actitud de desprecio con los compañeros, ni ganando ni perdiendo, que hemos ganado muchas cosas y siempre hemos sabido ganar. Por lo tanto, creo que ha sido un incidente puntual de los que a nadie nos gusta que puedan pasar, pero no quiero extenderme en valoraciones individuales porque podríamos pararnos media hora a hablar de todo lo que ha pasado hoy.